O Partido Popular Provincial de Pontevedra manifestouse en Pollo a favor dos traballadores de Ence. Dende a formación sinalan que o traslado da pasteira suporá un prexuízo únicamente para os empregados, xa que tanto a empresa como os seus donos poderán situarse noutra localización. Os populares defenden uns postos de traballo que, segundo advirten, xeran riqueza en toda a comarca. Porque son os nosos veciños. Logo, nós realmente o que estamos defendendo é os postos de traballo dos nosos veciños. Para nós é importantísimo o feito de que todos eses traballadores sigan mantendo os seus postos de traballo, porque realmente é riqueza para a nosa comarca e riqueza para os nosos concellos. A formación crítica que o Goberno Central, coa colaboración do BNG, está poñendo en perigo o sustento de máis de 5.000 familias. Por iso, levarán unha moción ao Pleno da Deputación manifestando o seu apoio aos traballadores. A política enerxética e ideolóxica do Goberno de España vai a provocar que estemos no desafiuzamento de 5.000 postos de traballo que teñen nomes e apelidos, que teñen fillos, que teñen irmáns e que xeran economía e emprego na nosa comarca e na nosa provincia. Por iso, dende o Grupo Provincial do Partido Popular na Diputación de Pontevedra, imos a facer efectiva a presentación dunha moción de apoio aos traballadores de Ence, de apoio aos traballadores da cadena Mar Industria, que tamén están afectadas polo artigo 18 da Lei de Cambio Climático. Os populares tamén matizaron que, aínda que apoian os traballadores de Ence, non xustifican a violencia contra os concelleiros do Goberno de Pontevedra. Advirten ao BNG que non aceptarán ningunha lección de democracia. Que non aceptamos leccións nin de Lores nin do BNG. Condeno a violencia e condeno os escraches que se fixeron, pero condeno os que se fixeron o Partido Popular e condeno os que se fixeron a Lores. Sin embargo, nunca escoitei a Lores condenar un escrache que se fixera o Partido Popular. En cuanto aos insultos, tamén son lamentables, pero nas últimas 2 semanas eu non parei de escoitar insultos do BNG do PSOE a miña persona. O Partido Popular pide ao BNG e ao PSOE que paralicen a tramitación da Lei do Cambio Climático. Advirten de que, en caso de que se aprobe, serán responsables de todos os postos de traballo que se perdan.